Hola. Hola, Que tal? Vaya entrada, sin dar a volta á rotonda. A verdade é que sí. A piscina que estaba aí no medio a medio na entrada, que non a querían desmontar. Non. Pero creo que che tocou a ti, Brais. Tocou. O primeiro que dixo foi ai, mira que ben a hora que non tedes a piscina, nin a rotonda. Pero a quen lle fixeches caso? As jefas. Ah, que mame. E aquí hasta o día de hoxe sigo sendo a xefa. Que pesada con piscina, con guitarra, que pesada. Se non quer que teña unha piscina nunha obra, por que non elige con piscina? Calquera día retírome, pero a vosa obra era para retirarse, porque entre que, bueno, Carlos mancouse, non podía estar, non tivemos carpintería, Xa. había moita albanelería e houve moito traballo que facer. A min, como o que máis me gusta de todo é a madeira, os marcos son o que máis me gustou. Houbérame gustado que fixeran unha mesa ou algo máis, pero, bueno, non pudo ser. Recordade que a vosa casa tiña de todo. A fronte un bloque cunha man de pintura, Sí, é verdad. o resto das fachadas en ladrillo, o chan do soportal en cemento. Entón, houve moita albanelería e houve que dar vida. Nesta obra tan pequeniña que era, como dicía, que dábamos tempo seguro, 2 palés de morteiro paleamos entre Matías e eu. Porque Adrián, un saco non tocou, Menos mal que Carles ao final non veu, pois Matías axudounos a nós en vez de Carles. Bueno, Matías doulle un pouco a todo, Sí, Matías aquí traballou. Traballou, eu creo que aprendiu unhas cuantas cousiñas, a rascar paredes, a colocar plaqueta, sabía, sabía, Sí, mas botouche unha man. É curioso. É curioso, non pode volver ir. Bueno, Matías pensei que só lle daba a pistolita, pero ahora xa non podo dicir eso, que vexo que tamén lle dá un pouco a todo. E aparte é moi currante e moi curioso. Nós viñamos un pouco ca ilusión da casa da árbore, unha casiña pequena, dende a fronte non se vía moi grande, pero é que a casiña da árbore acabou sendo A casaza. Empezou sendo unha casa pequena, en realidade, esta casa. Era a cabañita do árbol, pero agora é unha gran casa, entón dá moito traballo, claro. É certo que non chegamos ca carpintería onde nos gustaría, que ti querías os teus mobles en madeira, a túa zona de lecer, non pudo ser, pero o noso xefe de todo... Sí, un cargado. Superior, Ti ainda estás un poquinho por baixo. Tamén lle dou a madeira. Eu creo que os marqueados das ventás quedaron Preciosos. Sí, Sí, dalle, gustou. dalle. Verdad, A verdade é que os fixo bastante ben, Os recercados, moi mal non quedaron, porque cando chamei a Carlos, dixo que estaba ben. A ver, para fazelos como fai Carlos, tampouco hai que ser con unha cabeza de chorlito. Ti axudaches? Non, fixo sen todo. Bueno, debo decir que vos tamén axudaches moito. Aínda que liáchelos tamén con tanto... Cantos kilos levades daqui? Eu 3, tú. Eu non me pensei, pero se fora polo sándwich que nos daba Rosa non acabábamos. Se eu morríamos de fame, Eu son cociñeira, topei moita xente que come, pero estes comen, pero vamos, como se non houbera mañá. É que eu quería algo liviano. No, Xornada liviano, continua. Pero fixo buscallos. Pero conforme queres algo liviano así para comer, tens que buscar algo liviano tamén para traballar, non só para comer. Tamén é verdad. Menos mal que lle fixen os callos e non lle fixen os sándwich. Se lle fago os sándwich, creo que os sándwich vou comer eu. Esta obra será liviana se tivéramos carpintería. Non a tivemos e houve pois, moito traballo para vós. Pero eu creo que un traballo que quedou moi fino. Bueno, teremos que acercarnos, non? Ver Sí, como quedou esa claro que plaqueta. E gustouvos a miña elección? Encantónos. Sí. Resbalar creo que non resbala, É mobiliario, é verdad que non lle fixemos, pero bueno, ten unha mesa aí, é verdad que non é típica destas de plástico e a mesa está bonita, ten incluso cristal por arriba, e ten unhas sillas tamén ben, bueno, eu creo que era máis importante o recercado das ventanas que facerlle aí unha mesa e uns bancos. Creo que quedou bastante ben, dereitiña, escuadro. Eu non teño nada que dicir. Para min está estupenda, para vos... Para nós tamén. Perfecto. Perfecto. A verdade Sí? que Non lle sacas nada, Brais? non lle quito- contaba que fose quedar tan ben. Rosa díxonos que iba a facer un chan de madeira, pero como o carpinteiro non puido vir, pois escolleu esa plaqueta e a verdad parece tal cual que a escollín eu. Moito presumida a plaqueta, nin que a puxera de só. Os demais non tivemos facer nada. Estades contentos? Vai, a Contentísimos. milonas vos ides meter aquí. Claro que sí. Porque a pota de callos non era para eles, era para a familia que viña o fin de semana. Debedes de ser moitos, Sí, uns cuantos. Sodes uns cuantos, así que agora eu creo que tendes un soportal para comer en condicións, cun bochán... Bueno, e a parte da decoración. Preciosa. Bueno, son detalliños pequenos, E aquí... que ben lle quedan. Eu axudei a Litos a poñer as plantas. Bueno, máis ben,
poucas puxen porque el tiña que cargar o peso todo, pero... Ele tamén se ajudou aquí a Algo fixo. facer os callos. e as Pero tortillas, tamén todo o que me axudou en na cociña. Puxen seu aí con Maripaz, furei aí para poñer os chismes, colguei aí as plantas, puxen nas ventanas, levei esta maceta que pesa 400 kilos. 400, polo menos. Bueno, entre os 400 dos maceteiros, as potas de callos, darlle a volta ás tortillas. Nós aquí, forza bruta, tu veches, eh? No, el traballou moito. Traballou. Ves, Traballaron todos. Oye, levades algunha El axudoume receta? moito. Sí. Bueno, a ver, aí o Litos non é que fixera un gran traballo, pero polo menos puxo as plantas. Despois fixeime e ainda non lle sacou o precio, pero bueno. Cuidado que pechaban. Os cestos eses de barro, eu non sei que levaban dentro. E Matías levou o tellado, que tampouco dices nada, Bueno, porque... que non o ves. Vamos a ver, porque dentro de todo o que se fixo, pois lavar o tellado é máis secundario, que tamén é importante. Porque o Tamén, mantemento nas casas é importante. Merda tiña lote. Os tres traballaron moito. Litos, Matías e Adrián. Os tres, moito, moito.